O presidente da Xunta pediu a colaboración do sector da construción para alcanzar o obxectivo de 10.000 vendas públicas en Galicia para o 2030. Esta meta supón un esforzo histórico en termos de investimento e xestión. Alfonso Rueda participou hoxe nun acto coa Federación Galega de Construción, no que solicitou o apoio das empresas do sector para lograr a ambiciosa meta de 10.000 vivendas públicas para 2030. O presidente destacou que, ademais do obxectivo inicial de duplicar o parque de vivenda pública en Galicia ata chegar a 8.000 vivendas en 2028, o goberno galego agora engade un novo proxecto para a construción de 2.000 vivendas máis nos próximos anos. Entendendo que temos que concentrar, por lo menos a promoción pública nos lugares de máis demanda, todo o mundo se pode imaginar que hai peticións en moitos sitios, pero unha estrategia ben planificada e responsable ten que intentar concentrar onde hai demanda, e onde hai máis poboación, e nos arredores tamén dos sitios máis poboados. A partir de aí, pois hai concellos que queren colaborar. Rueda tamén subliñou a importancia desta iniciativa, asegurando que responde a unha gran necesidade social. O proxecto non só implica unha forte mobilización de investimentos, senón que tamén exixe un esforzo administrativo e técnico sen precedentes, desde as licitacións ata as supervisións das obras. Ten moito traballo anterior, moito traballo administrativo, moito traballo de planificación, decidir onde. Seguro que todo o mundo lle chamou a atención certos desequilibrios. Isto tamén é un refrexo de como colaboran uns concellos, de como outros deciden non facelo, polas razóns que sexa, e coas consecuencias que todo eso pode supoñer para os seus veciños, pero, lóxicamente, cando nos marcamos un prazo concreto con un investimento tan importante, nos temos que intentar colaborar con quen está disposto a colaborar, a axudarnos e a axudar os seus veciños. Este ano, a previsión é licitar 2.700 vivendas de promoción pública, cun investimento estimado de 500 millóns de euros. A Xunta comprométese a ofrecer vivendas de calidade, destacando que as vivendas de protección pública non teñen por que ser de menor nivel. Rueda tamén falou sobre outras medidas que acompañan este plan, como as axudas á rehabilitación e ao alugueiro, os beneficios fiscais e o desenvolvemento de solo residencial. Neste último aspecto, a Xunta ten previsto desenvolver solo para 25.000 vivendas ata 2028, das cales 20.000 serán de protección pública.